Moi bo día, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante, e benvidas un día máis hasta a miña cociña. Hoxe quería vos falar, non, quero vos ensiñar a facer mantequilla con kéfir. É unha cousa que podemos facer na casa con unha facilidade increíble e só hai que ter paciencia. Pero hoxe quero vos ensiñar detalles que marcan a diferencia. Así que, veña, vinde vindo. Para facer unha mantequilla normal, o único que nos fai falta é nata e haina que bater tanto que se acabe separando a parte máis sólida da nata do suero da nata. E o que nos queda é a mantequilla. E para facer mantequilla pero de kéfir, hai que coller a mesma nata e poñela a fermentar con nódulos de kéfir e despois facer o mesmo proceso, batela tanto que se acabe separando a parte máis sólida da nata e que sería a mantequilla da parte máis líquida que é o suero de kéfir. O sea, quero dicir que o proceso é o mesmo, só que nós temos que fermentar a nosa nata con nódulos de kéfir. A marca da nata vai-me dar exactamente igual, calquera me vale, pero ten que ser nata de leite de vaca, o sea, de leite de animal, que non sei se hai de cabra tamén, que supoño que sí, non ten por que non habela. Pero o que non me vale, por exemplo, é nata vegetal, porque recordade que vámola a poñer en nódulos de kéfir e do que se alimentan é do azúcar, o sea, da lactosa que ten o leite ou a nata, non? Entón, ten que ser nata de leite de vaca. É importante que teña entre un 35 e un 38% de materia grasa. Iso ven en todos os paquetes sempre. E claro está que cantos menos ingredientes teña a nata mellor, porque hai natas para montar, natas a vender refrigeradas que teñen moitos ingredientes, pois teñen estabilizantes, conservantes, añadidos, non sei, pois leites en polvo tamén, teñen añadidos. Entonces, mellor que non teña nada. Canto máis natural sexa a nata, máis natural salirá a nosa mantequilla. E por supostísimo a nata que non sea sin lactosa, polo mesmo motivo, porque os nódulos teñense que alimentar da lactosa que ten a nata para poder fermentala, porque senón o nódulo non comería nada aí e non conseguiríamos facer mantequilla de kéfir. Teño outro vídeo falándovos dos diferentes tipos de nódulos de kéfir. Bueno, que son os mesmos, pero non me vou a parar neste vídeo a volver a explicar todo iso, así que cando acabedes de ver este vídeo e de mirar o outro, diferentes tipos de nódulos de kéfir de leite, porque o que nos interesa para facer isto é o nódulo que é así grande, gordo, que parece como unha bola de coliflor, ou outro que é como tipo trapo, que parece como un cacho de sábana, porque senón despois sería casi imposible de encontrar. Cando coaxe o leite, cando coaxe a nata e cando estea fermentada, é casi imposible de separar o nódulo. E así é nos moito máis fácil de encontrar, só é ese motivo, Se non poderías botar tamén o outro tipo granoliños de arroz, o outro que é máis pequeno. O proceso é ben simple, poñemos o noso nódulo en un cacharriño, eu teño este de barro, pero pode ser en un de cristal ou en un de plástico, e simplemente botámoslle a nata que queiramos facer. Preguntas que seguro que vades a ter con respecto ahora mismo a isto. Canta cantidad de nódulo teño que poñer e canta cantidad de nata teño que poñer? O proceso é exactamente o mismo que para facer o kéfir normal, para facer o kéfir de leite, de beber. O sea, a proporción que leva entre nata e nódulo é o que vai a definir unha que se faja antes e outra que nos sala ao mellor un pouco máis ácido porque son moitos nódulos para pouca nata. Con isto quero dicir, se é moita nata e o nódulo é moi pequeniño, pois igual che leva un par de días cuajar, facer o fermento. Se é moitísimo nódulo e moi pouquiña nata, vai xa cuajar enseguidísima, porque son moitos máis nódulos alimentándose de moi pouca cantidade de nata. Entón, en definitiva, en resumen, dá un pouco igual,
O único que vas a notar é que vai a fermentar antes, máis rápido ou un pouco máis lento, pero que dá exactamente igual, vaise a facer exactamente igual. Bueno, tamén depende moito da temperatura. Sabedes que con máis temperatura os nódulos de kéfir traballan como máis a justo. E cando se fai no inverno ou dentro da nevera, pois pode tardar unha semana en fermentar ou máis. Neste caso, estamos en abril, non fai aínda moito calor, podelle levar pois entre 30 e 40 horas, o sea, un día e medio, 2 días, lévalle po cacho que puxen eu e botinlle pois como máis de medio litro de nata. Se o nódulo que vos lle botades é un pouco máis chiquitín, pois podelle levar 2 días e medio ou 3. O proceso vai a ser o mismo, o resultado vai a ser exactamente igual, así que non temades non saber ben a cantidad. Igual que po leite. Si po leite usades esta cucharadiña chea de nódulo ou deste tamaño, un nódulo deste tamaño, para facer medio litro de leite ou 3/4 litros, pois exactamente igual pa a nata. Igual que para facer o kéfir ten que ser en un sitio que estea oscuriño, que non lle dé o sol directamente, a poder ser tapado porque vai a fermentar e senón vai entrar aí bichos, non pode estar cerrado herméticamente, tapadiño e pouco máis. Eu vou non deixar xusto aquí ao ladiño do outro kéfir, este é kéfir de leite e este vai a ser a nata. Vou non tapar así con un platiño, simplemente que quede tapado pero non hermético. E despois tapo co meu trapiño para que non lle dea moito a luz do sol. E agora toca esperar, vémonos aquí dentro de 2 días. Bueno, para vos vai a ser unha transición de 2 segundos e medio. Listo! E aquí estou eu, 3 días despois. Bueno, non estuve aquí ao lado esperando, pero vou vos a enseñar como está. Mirade que duriño está. Totalmente espeso. Este é o motivo polo que hai que meterlle un nódulo de kéfir tipo coliflor, porque hai no que buscar á man, porque isto é imposible de colar. Aquí está o noso bichiño. Se fora os nódulos máis piquichiños, sería casi imposible quitarlos aquí, porque isto casi non se pode colar. Entón, por iso ten que ser así grande, para poder agora xa empezar a batelo. Como vamos a saber se xa está listo? Pois a dureza e a firmeza que ten agora a nata non ten nada que ver ca nata líquida que botamos. Está moi espeso. É que conste que se me pasou un pouco de fermentación. Isto non significa nada, simplemente que pude non haber feito xa onte, e en vez de 3 días, con 2 chegáballe de sobra, ou con un día e medio, depende sempre da temperatura, a cantidad de nódulos por cantidad de nata e tal. Non significa nada, vai a pasar igual que o outro kéfir. Está bastante máis fermentada a nata que si a batera onte. Isto único que consigue é que vai a ter agora a mantequilla como un sabor un pouquiño máis ácido, como máis a kéfir, non? Como un fermentado. Pero ti tan pronto como vexas que lle tocas e está a superficie totalmente sólida, aí xa poderías facer o proceso de bater. O igual que o outro kéfir. Esperad. Isto é kéfir de leite, o sea, para tomar kéfir de leite. Vedes que está aquí separado? Isto pasouse de fermentación, o sea, tiña cabelo colado onte. Pois a nata vai a pasar exactamente igual. Se a colas pois no seu momento exacto, non fai separación xa de suero. E queda como máis firme e como un pouquiño menos ácida. Pero se se pasa de fermentación e ten este suero aquí, pódese tomar igualmente, pasouse de fermentación, vai a estar un pouquiño máis ácido, un pouquiño como máis que a sensación como de burbujas, porque claro, o fermento provoca burbujas, pero non pasa nada, o sea, volvemos a empezar outra vez. E este nódulo que lle quitamos ao kéfir, pódese volver a botar en leite tranquilamente, ou puñelo a descansar na nevera, ou congelalo, ou volver a facer máis mantequilla. Según como o necesites, é que o podes usar para o que queiras.
Agora simplemente para separar o que é a parte sólida, grasa, totalmente grasa da nata, para separala do suero e conseguir facer mantequilla, simplemente hai que bater. Pois antes batíase á man, agora podela bater cunhas batidoras. Haina que meter en un cacharro un pouco alto, porque tan pronto como empeza a facer a separación do suero, salta bastante. Entón, pois, en un cacharriño alto, vamos a proceder. Isto ahora é pan comido, Solo é bater e listo. O que sí, témonos que armar de paciencia porque é algo que leva moito tempo. Dependendo da velocidade da túa máquina, pode levar entre 10 ou 12 minutos. Ao principio vamos a notar como que se licúa un pouquiño. Do espesa que estaba, volvese outra vez como a empezar a licuar. Despois, o seguinte paso é que vai a tomar como aspecto de nata montada. Aquí poderíamosla usar xa para postres, para tartas ou para adornar pasteles ou para rellenar incluso bollitos de nata de kéfir. Incluso lle poderíamos botar azúcar para facela dulce. Nos seguintes 5, 6, 7 minutos, vai a depender, vamos a ver que empeza a salpicar moito polos bordes e que nos vai a manchar bastante a cociña, e xa o olor que empeza a coller é como de mantequilla, xa empeza a cheirar a mantequilla. Empezas a separar perfectamente visible os granuliños da grasa toda que tiña a nata, fanse totalmente visibles. E por último, xa vemos que no fondo vese o suero todo que está separado. Este sería o resultado, a grasa da nata separada totalmente, o sea, mantequilla de kéfir. Aquí hai dúas cousas clave. Canto máis o batas para quitarlle o máximo suero posible, máis duradeira vai a ser a mantequilla na nevera. É máis dura, máis consistente, máis como, dura. Se a bates un pouquiño menos, e a lavas un pouquiño menos, vai a ser unha mantequilla como máis fácil de untar, pero a cambio perdes durabilidade, porque contén aínda algo de suero, non está aínda ben separada e durache menos. Pero de todas as formas, batas como a batas, has de ser capaz de consumir ben a mantequilla que fajas, porque se está ben batida, se está ben lavada, que a vamos a lavar agora, podeche durar uns 3 ou 4 meses na nevera. Da outra maneira, pois podeche durar ben un par de meses, quero dicir, sobra tempo. De feito, quero che enseñar. Esta ten 2 meses e medio feita, o sea, é moi dura. Así. Pero, en todos os xeitos é como fácil de untar, tampouco non é, como teño un pouquiño de calor, desfaise bastante ben. Pero, que pode durar 3 ou 4 meses ben na nevera que non lle pasa nada. Está perfecta, está perfecta. E agora vamos a lavar esta para quitarlle todo o suero. Botamos agua fría. E agora o que temos que facer é collela. Toda a parte grasa vai a quedar como separada da agua. Vedes? Entón, o único que hai que facer é ir collendo toda e xuntala nunha boliña. Sempre vai a quedar flotando na parte de arriba da agua, así que é-nos moi fácil recollela. Agora seguimos lavando, pero queríavos contar que esta agua, de haber lavado a primeira volta da mantequilla, contén un montón de levaduras. Se, por exemplo, tes unha composteira que está como parada, non? Como que deixou como de descompoñerse ou así, isto vale como reactivador de unha composteira. Non da vermicomposteira non, pero de unha composteira podelo botar porque as levaduras fan como un empuje, un arranque para que volva outra vez a empezar o compostaje, a descomposición, non? Entón, pois, axúdalle como reactivador, por si queres. E se non, pois tiras con ela. Seguímola lavando, que ainda hai que lavala hasta que a agua sala transparente, blanquiña. Canto máis blanquiña, máis che vai a durar a mantequilla.
E daqui surge ese dito é de mantequilla pura, porque é blandiña, cando está facéndose, é moi blandiña. Recién feita queda así de tierniña, xa podedes ver que está moi suaviña. Isto en canto enfríe máis a grasa estea na nevera vai a quedar moito máis dura, o sea, vai collendo o corpo ao ir enfriando. E depois, pois, como todas as mantequillas, se a pos a temperatura ambiente, vai a quedar como máis para poderla poñer en pomada ou así, para usar en calquera receta, que usaras tamén a outra mantequilla normal, digo, a que se compra. Pero esta é túa. Eu nunca lle boto sal, pero o momento de botarlle sal, se queredes mantequilla salada, sería agora. A mantequilla salada eu só lle vexo funcionalidade se a vas a tomar, por exemplo, en tostadas e non queres que che sepa tanto, que teña un saboriño logo, non? Entón, eu vou a botar para enseñarvos como se lle bota. O momento de botarlla é agora, antes de poñela pois no molde ou de darlle unha forma. Entón, vou a botar sal, mellor sal fino, sempre. E agora, para guardala no bote, eu fago isto. E témola que aplastar para que quede sin aire na parte de abaixo. E xa estaría, bueno, tampouco non ten moito máis misterio, pero para min é maravilloso poder facer a miña propia mantequilla de kéfir. O que ten de latosa é o mínimo de todo, porque a latosa vaise co suero, e ao estar tamén fermentada polos nódulos, o sea, que para a xente intolerante á latosa vai genial. A min esta non me fai daño ningún, e non podo tomar latosa. Xa quedaría lista para usar en calquera receta ou para tomar, pois non sei, como acostumbredes a tomar mantequilla, que a confianza que esta é casera. Tamén, en vez de poñela nun cacharro de cristal, tamén se pode poñer dándolle forma cuadrada e poñéndoa en papel de estraza, en papel dese blanco de forno, e tamén a poderías guardar como en tacos, aínda que agora a vexades así de blandiña e tierna. Recordade que depois ponse bastante máis dura, pero bueno, como a calquera outra mantequilla do mundo mundial. Queredes saber que se me pasou de fermentación e gústame máis que as outras que fago que non se me pasan? Acabo de facer un descubrimento, porque ten máis sabor a kéfir, como un pouquiño xa máis ácido. Dios, tú de facer as cousas na casa vas descubrindo cousas así a medida que as vas facendo. Espero que vos axudara a aclarar dudas para animarvos a que a fagades vos na casa, e xa me contaredes se vos saleu ben. E se vos gustou este vídeo, pois compartideo co mundo inteiro e axudadme a repartirlo por aí á xente, dadelle ao like se vos gustou e seguídeme no meu canal de YouTube, que ao mellor aínda non me seguides, iso non pode ser. Miña querida xentiña, coidádevos moito, portádevos ben e sede moi felices. Espero polos vosos comentarios dicíndome: Nusca, moitas gracias, que ben me saleu a mantequilla de kéfir.